A participación cidadá foi clave na elaboración do programa electoral de Rianxo en Común, que presentou esta pasada fin de semana algunhas das súas propostas. O candidato Julián Bustelo explicou algunhas das súas iniciativas, como a posta en marcha dun banco de terras, a consecución dun selo de calidade para a xouba rianxeira ou a creación dun programa de microcréditos para favorecer a implantación de empresas no municipio. Recuperar a transparencia e a participación do Concello, a recuperar un Concello feminista, a recuperar o tecido empresarial e comercial do municipio, a recuperar o noso rural e o noso monte, e a recuperar un Concello que defenda e apostes polo sector do mar. E quero convidarnos a que recuperemos Rianxo xuntos e xuntas, porque se somos capaces de imaginar outro Rianxo vivo e dinámico, teremos o poder de transformalo, por nós, mas tamén polos que nos precederon neste empeño, e polos que se sumarán xeración tras xeración. Recuperemos Rianxo. Ademais, o cabeza de cartel presentou como a mellor aval ante a cidadanía o traballo feito ao longo da anterior legislatura, na que prácticamente foron aprobadas todas as iniciativas que levaron a pleno.